Alberto, onde vas só? Ala. Onde vas só? Ei! Abreu! É pouco, vai meter. A ver, que vas facer agora? Di aí que vas facer. A ver, ti miras para mí ou non? Que vas facer aí? Ya te bicho, que vas facer aí? Di aí á cámara. A rapaza que? Vai ou non vai? A ver, que chegaba na entrevista. A ver, como eu conto? Fala aí que a rapaza. Non estou ao 100%. Non estás? Bueno, eso malo será. Eso, unha copa. Estou ao 200%. Ao 200, non estás a 100, non creo que tes ao 200 tampouco. A ver, fala aí que a rapaza, coño. Veña, fala aí que a rapaza. Para, que estou... Bueno. Ti xente tos! Sí, no. Boa idea, así reaccionas, velo. Sentados aí, a ver, fala aí que a rapaza. Que le dice? Que le dice? Non sei, di aí, a ver, pregúntalle aí o que queiras. Pregúntalle aí o que queiras. Pregúntalle aí, ó. Meto de ligar unha rapaz. A ver logo, vamos. Tome uno. Imos chegar ao billar, Ti que dis? Ao billar depende do que seña ao billar. Tú me tocas las pelotas, yo te meto la vara. Cago no Albertino de Virgen. Bueno, este non foi. Este non foi, veña, este non... A ver, ti que dis? Que vas xogar ou non vas xogar? Non vai xogar, dis que. A ver, logo, é que... Toma dous, veña, pregúntalle outra cousa. Tome dos. Dalle aí, veña, toma dous. Vai preguntarlle. Vai preguntalle aí. Te atrae. Te atrae. A ver, non dixo nada, a ver que che di. Por favor, contesta. A ver, o rapaz está sexualmente opuesto ou non? Bueno, Yo me piro yo. por aquí diremos cuántos anos. Ai, así sí.